exactamente o mesmo resultado que un partido da zona baixa. O do Laracha Betanzos, o Laracha que principiou moi ben ao principio do comezo do campeonato, pero xa está poñéndose nesa zona perigosa, e o Betanzos, que tivo dúas oportunidades, sobre todo por este rapaz juvenil, por mediación de Sergio, puido conseguir a vitoria, pero un Betanzos que tamén cambiou de adestrador e tamén está nunha situación comprometida. Con 41, o Somozas cuarto con 37. Saben que Pontevedra está chegando pouco a pouco a ese objetivo, quinto con 37. O Choco tamén está moi preto, ten 36, e incluso Arousa e Ordes con 35 e 34 respectivamente. Aí están máis longe xa equipos como Barbadas con 30, Londras con 27, os mesmos con Rápido de Bouzas, o Deportivo B 26, logo Bertamiráns ten 24, Lanxe e Vilalbes 23, o Areas, como dicía antes Gustavo, xa era...